A contorna da central hidroeléctrica do Tambre foi o lugar elixido para dar a coñecer o proxecto Mil Ríos que a Consellería de Medio Ambiente levará a cabo en 50 caldes fluviais de toda Galicia. En concreto, este proxecto Mil Ríos ten unha financiación de 4 millóns de euros, vai actuar durante 3 anos, este ano 22, ou 23 ou 24, en 30 meses estará rematado. Como dicía, vamos a atacar a invasión das exóticas invasoras e mediante a potenciación da vegetación de ribeira. O Tambre é un dos primeiros ríos nos que se acometerán estes labores. Os traballos comezarán a mediados de xuño e suporán un investimento de 185.000 euros. Pois será ao longo de 3 kilómetros e outras tantas hectáreas e aí pois actuamos nesas especies que non son autóctonas e que fragmentan o que é a biodiversidade. E, polo tanto, centrarémonos nas acacias, nas mimosas, na acacia negra, nas mimosas, entre outras. A actuación levarase a cabo en 4 zonas distintas, 3 pertencentes ao termo municipal de Noia e unha de Outes, co fin de mellorar ambas marxes do río nun treito de aproximadamente 2,6 hectáreas. Contribuirán á posta en valor dun espazo de gran riqueza natural e tamén patrimonial. Hai tamén unha serie de actuacións posteriores de rehabilitación, de acondicionamento do centro de interpretación da Lamprea e acondicionamento do entorno para facelo máis atractivo, e con estas actuacións que hoxe nos vai a presentar a conselleira, pois sen dúbida aumentará o seu atractivo paisaxístico e sobre todo no relativo á eliminación de especies invasoras. O programa desenvolverase en 3 anualidades. Nesta primeira fase está previsto actuar en varios treitos de 17 ríos galegos, 5 deles na provincia da Coruña.